Maravilla, ¿eh? Qué ben, que ben, que ben. Significa regueifa para vós? En fin, que sentides cando regueifades? Bueno, pois a min a regueifa é o que decía Tegra, estar todas xuntas e pasalo ben. E pois eso, que moitas grazas a todos e a todas por vir e por facerme pasar estes momentos. A regueifa, ao final, pois creo que a todas nos deu moitísimas cousas bonitas e todo cousas boas. E sobre todo este proxecto foi como algo do que sempre nos imos acordar e algo que pois marcou unha diferenza ou, bueno, abriu un camiño e pois queda aí para recordo e para sempre, ¿no? Pois eu creo que para min a regueifa significou moito, creo que foi sobre todo unha maneira ou outra maneira máis de reconectar coas miñas raíces, coa cultura, como pois coa miña identidade, co meu pobo, pero sobre todo pois cas miñas compañeiras, non creo que paréceme un acerto mesturar o feminismo coa regueifa e porque considero que é un traballo de sororidade, de comunidade, non é solo improvisación, non é solo un espectáculo, é algo que o levas no corazón ou non vas poder regueifar na vida. Entón, pois eu creo que bueno, que collinlle moito cariño á regueifa e que pois non a soltarei, non a soltarei xamais, xamais. Eu agora estou un pouco emocionada, porque a min gustoume moito, moito, de verdade, todo o que fixestedes. Non, eu non o vira aínda. Isto é o que se busca cando decimos que queremos que a regueifa sexa expansiva. É dicir, búscanse persoas como a vos, que o levades todo por diante, que decides as cousas en voz alta, probablemente, é que estedes, moi nenas, eu tamén son moi nena, porque eu tamén son moi nena, pero esa valentía que tedes dentro é por conseguir subirvos a un escenario diante de toda a xente, conseguir a unha televisión a decir o que pensades sen tapuxos. E iso é unha fortaleza que che dá a cultura e é unha fortaleza que che dá en este caso a regueifa. Porque a regueifa é camadería, somos camaradas aquí. E entón, é emocionante. Eu sempre repito o mesmo. Para min, eu agora a miña vida está plena e está plena grazas a vos e grazas á regueifa. E é algo que é maravilloso vervos, de verdade, e escoitarvos. É maravilloso ver a xente das Cruces aí arriba, que somos magníficas, que somos terra de cultura, e logo. Vou vos dicir unha cousa: o outono xa queda duro. Estou aquí moi contenta, na regueifa hai futuro. Pois cantando eu con vos, teño xa superpoderes. A regueifa feminista é o mundo das mulleres. E xa está.